días a todos e a todas Unha vez máis estamos aquí Para levar a cabo E xa son 31 a edición Do torneo Conde de Gondomar e Este ano ademais Despois explicará máis pro meudo Propio presidente do clube Contamos eh, con vai a participar do torneo pois, o Porriño Industrial co Gondomar. Quero agradecer tamén eh, un ano máis, como non podía ser de outra maneira, eh, a presenza sempre dunha maneira moi activa eh, en Gondomar, do Conde de Gondomar, e eh, sobre todo en este torneo tan especial que leva o seu nome. Eh, Eu non vou entrar a analizar tampouco que vaya, como se vai a desenrolar o o encontro, nin nin como se vai a levar a cabo, en que na que sei que explicará o presidente de que vai a haber unha exposición de fotografía e todo eso, porque teño que lembrar que estamos do centenario do clube de de fútbol. En este caso xa dende concello foi otorgada a medalla de ouro dunha sesión plenaria extraordinaria donde a corporación lle concede esta meritoria e distinguida medalla ao clube por a súa trayectoria e tamén estamos agora pendentes de, de facer ou de, de, entre, de que nos entreguen unha publicación e un libro sobre o clube e sobre a súa trayectoria Bien, este ano eh, hacemos dos cosas, por un lado está el, el El, ...lo que es el propio partido, el propio trofeo ⁇ que vendrá el porriño industrial. Sabéis que en otras épocas o en otros años se venían siempre categorías superiores y tal. Lo que pasa es que como estábamos pendientes del tratado del campo, ya sabes que el mantenimiento es complicado y estábamos pendientes y cuando ya hablamos con equipos superiores, pues estaban más o menos comprometidos, pero yo creo que el porriño industrial, aunque está aquí el capitán y el entrenador puede hablaros un poco más, es un equipo de nuestra categoría, un equipo importante de la zona y yo creo que puede ser un, un partido muy interesante. Eh, sabéis que el año pasado ha sido el año del centenario y queremos hacer como una especie de introducción a lo que puede ser después el libro del centenario, ¿eh? que estamos pendientes de la Diputación, que ha sido quien va a hacer lo que lo ha eh, ayudado a hacer y sobre todo pues el que ha puesto la financiación para ese libro. Entonces lo, toda la exposición fotográfica que hemos hecho en la cena del centenario que hemos tenido en el en el en el local para para celebrarlo, pues vamos a exponerlo en el campo antes y después del partido, ¿no? Entonces es interesante pues que las personas había muchas personas que que querían saber de esas fotografías, que querían verlas que no les dio tiempo, entonces pues esta es una magnífica ocasión para que puedan disfrutar de todo eso, ¿no? Un un anticipo, porque si no no tiene gracia después si ponemos todas las fotografías después el libro, pues se le quita la gracia, ¿no? Entonces, por lo menos una serie de fotografías más llamativas e, sobre todo, máis representativas que é lo que vamos a tener allí. Felicitar ao alcalde eh, polo seu nomeamento, que é a primeira vez que estou aquí, con, que coincidimos, a tanto a consellera tamén de Deportes e tamén que unhas palabras, pois, tanto po capitán como como entrenador, dous boas, moi boas personas, aí eh, despois o tema futbolístico, como decían as cartilla militar, os que dixemos a mille, se le supone, no? pero o de boas persoas é un efeito evidente, é un feito evidente porque é, o Gondomar está facendo unha cousa, unha cousa moi importante e é facer un equipo humano, Alfonso hai que felicitar un equipo humano moi bo, xa que serán moitas, moitos equipos de fútbol eh, ter esa sensibilidade de formar persoas eh, que despois o tema deportivo acompaña, pero sobre todo a, forma, a, a formación humana destas dúas persoas que teño aquí ao meu lado que están nos extremos pois eh, eu quería destacala eh? sobre todo moi boa persona fixen cousas con eles fixemos cousas, colaboraron e podo decir que eh, é un orgullo podes estar e cultivalo porque son dous verdadeiros fichases de, de, de renombre e este torneo decía Alfonso eh, presidente que bueno, o, o porriño pois tamén un detalle ter un club de unha localidade aquí próxima que estáis aí dos veciños e que se vai ser un partido a veces vimos para mirar os grandes os grandes equipos e sobre todo hai que mirar tamén as grandes os grandes aficións e os grandes equipos que se están facendo desde abaixo desde a base, desde a base. Eh, reiterar pois eh, a satisfacción polo centenario que a Secretaría vai estar colaborando con o club neste, nesta efeméride, esta efemérides que non se repite, que un dos clubs eh, leo o Bouzas, decíamos aí, que son os que teñen, ese que poden decir que teñen 100 anos, que é unha que é un orgullo para, para a provincia de Pontevedra e, e, para, e que sea un referente a nivel, a nivel galego. Que seguir facendo as cousas que estades facendo, que estades facendo unha labor moi importante, que sei que agora incluso estades abrindo vos a ter xogadores daqui da canteira, que tamén é unha cousa moi importante, e decir onde que é un, que un honor, Carlos eh, pois pues poder estar aquí con usted e sobre todo que teña iso, ese apoio pois pues a un aos seus, a seus orixenes, ¿no? que é moi importante pois pues iso, ir por aí e decir que leva o apelido o que leva dunha, de unha para min a nivel personal podo decir que é un orgullo pois pues, telos de aquí de veciños, que estou aquí de veciño e bueno, e que a veces vimos, eu moitas veces veño me veño a refugiar a Gondomar, a buscar cousas que as grandes cidades pois pues, vai coméndonos e que vos tedes aquí, pois pues, iso, alcalde é eh, un gran luso poder ter esas, esa autenticidade de un pouco. Gracias a todos por, por vuestra presencia gracias a todos por el apoio a, un, a un torneo veraniego que empezou con muchísima ilusión en vida de mi padre hace 31 años estaba comentando antes que se dice pronto Hay pocos torneos veraniegos que han continuado año tras año en, a este nivel durante 31 años y esperemos que siga así. El año pasado eh, celebramos juntos el centenario, el centenario del club con el, el 30 aniversario de este torneo. Y, y a, mí, a mí me ilusiona mucho pensar que estamos apoyando una cosa tan bonita. ¿eh? Este año, yo creo que el porriño, ya habéis comentado, yo estaba hablando antes con Manu, y es, es un equipo que quedó el año pasado muy bien en la misma categoría que nosotros, con lo cual es una magnífica piedra de toque, que es el auténtico, un, otro de los sentidos de este torneo, ¿no? para ver cómo está el equipo antes de la liga, pues es una magnífica manera de verlo. Y, y yo estoy encantado de, de, en la medida de mis fuerzas, poder contribuir a ayudar a que el club cumpla otros 100 años. Bueno, ya lo serán otras personas, pero que dar el impulso no. necesario. Bueno, sí. No. sí, también es verdad. <laughs> ¿Eh? Y nada más, muchísimas gracias a todos por vuestra asistencia y, y que haya muchísima suerte y que gane el mejor, que si es el segundo más mejor, claro, evidentemente. Gracias a, a Julio Álvarez, que está aquí a meña izquierda, a Daniel. a Manu, que é da casa e ademais é daqui do povo un orgullo para nós terte aquí sempre Manu, grazas tamén a responsable da área de deportes a Nuria, grazas como non o novo presidente que está facendo unha labor incuestionable ao frente de, desta de, directiva e do clube De feito, está facendo cousas, estamos facendo cousas que eu creo que son moi, moi, moi importantes, sobre todo facer canteira, facer equipo, e facer un grupo de persoas de Gondomar que, de maneira, realcen máis se si cabe o deporte gondomareño. Por a nosa banda, vamos a apostar sempre pro deporte. O Concello vai facer un esforzo para que así sexa, eh, creemos en el, e grazas, como non, a Gonzalo, o conde de Gondomar, que para non ser un luxo telo eh, como conde e telo como veciño de Gondomar que ano e ano nos visita, nos apoia, está sempre con nos, para non ser un placer, eh, Gonzalo, contar contigo aquí eh, sempre. Eh, nada, eu solo convidar a todos a que o próximo sábado ás 20 horas acudades as gallandas a seguir este evento deportivo, este torneo que xa leva 31 anos ano entre nós. O sea, xa que xa estamos falando de, de unha tradición moi arriesgada, moi arriesgada aquí do noso povo. E sin máis, moitas grazas a todos de corazón e que podedes contar, por suposto, como non pode ser de outra maneira, co Concello de Gondomar para o que que irades e casi me atrevo a decir ou sin casi que tamén pois con Daniel e Caxunta xunta de Galiza para o que falla falta. Moitas gracias a todos e sin máis damos por eh, presentada este presentado este evento e nada, vémonos o sábado.